Trae o micro, trae o micro. Había bastante niebla. Eu cando me levantei eran as 6:30 da mañán e había moita niebla. Unha niebla... Niebla espesa. Sei que, por exemplo, da miña casa, pois a 100 metros non se vían as outras casas, que a niebla que había. E vostedes sentiron algo? No, porque debe ser como debe ser aí, fai o alto para baixo, pois seguramente non se sinteu, se fora no alto, mellor, pois sí, pero ao ser así baixo, pois seguramente non se sinteu, porque o chaval que vive aquí ao lado mismo, aí a 200 metros, non se sinteu tampouco.